Actualidade semanal en 140 segundos. Política social. A Xunta de Galicia prevé abrir en apenas 2 anos 60 casas do maior en concellos de menos de 5.000 habitantes. O presidente da Xunta, Alberto Núñez Feijóo, garantizou o apoio económico a todas aquelas que teñan demanda durante o acto de entrega dos títulos das 30 primeiras casas. A día de hoxe, 1 de cada 3 concellos galegos de menos de 5.000 habitantes teñen concedidas ou casas niño para os máis cativos ou casas do maior. Consello da Xunta. O Goberno galego ven a anunciar a creación do Centro Galego de Innovación FP en Ourense, que será un motor de innovación, creatividade e talento para o alumnado e profesorado da ensinanza FP, e que impulsará o desenvolvemento industrial incorporando novas tecnoloxías e dotando ao tecido productivo de capital humano cualificado. Este proxecto que levaremos a cabo supón un investimento de 9,9 millóns de euros, dos cuales a Deputación de Ourense aporta 5 millóns de euros. Será o motor da innovación no eido da formación profesional e unha ponte co tecido empresarial galego. Por outra banda, o Consello da Xunta autorizou o gasto para a contratación das obras da primeira fase da prolongación da vía Átabra ata a autoestrada AP9. Vamos a licitar nas próximas semanas unha obra por valor de 29,6 millóns de euros e prevemos que cando se realice a segunda fase, que a conexión co tronco da autoestrada, que tamén está dentro de esta obra, chegaremos a un investimento de 35 millóns de euros. Actualidade. O secretario xeral do PPDG, Miguel Tellado, asegurou que nesta última década os populares galegos demostraron con feitos que o voto ao Partido Popular de Galicia é útil para mellorar a nosa comunidade. O voto ao Partido Popular de Galicia é útil para fortalecer a nosa industria e para mudar o noso modelo productivo. O voto ao Partido Popular de Galicia se ten demostrado útil ao longo da última década para facer crecer a nosa economía e para, en definitiva, conseguir crear emprego, que é o que nos demanda a sociedade galega.